A inmensa riqueza dos cantos de arrolar na tradición galega permanecía oculta ata que a artista noiesa Esperanza Mara decidiu poñer en marcha este proxecto. Espectáculo que vamos a celebrar o sábado no Coliseo Noela ás 21 horas, dirixido por Esperanza Mara, o espectáculo que se chama Tecendo Soños, a recuperación dunha tradición que son os cantos de arrolar. Tras un arduo traballo de campo percorrendo moitas aldeas da zona, conseguiu catalogar máis de medio cento de arrolos inéditos que verán a luz o próximo ano coa publicación dun disco. No disco habrá pezas de Rodrigo Romaní para arpa e voz, habrá pezas de Ave Rábade, por exemplo, para piano e voz, pero tamén hai pezas para banda de música popular, de Xosé Carlos Seráns e voz, ou para coro amateur e voz de Lucas Rey, un compositor afincado en Porto, pero que é de Muros. Como adianto, este sábado desenvolverase no Coliseo Noela un espectáculo multidisciplinar. Ademais da interpretación das composicións con voz e piano, entrará en escena unha bailarina para poñer ritmo ao recital dos cantos. Aí aparecerán algúns das composicións que xa están feitas polos poetas, que xa pasou todo este proceso de poeta-compositor, e que se verán en formato piano-voz, e haberá unha bailarina que durante os poemas habrá unha improvisación do piano sobre o tema da informante a tempo real, e a bailarina danzará, e será un pouco a personificación do que para min significa o arrolo, na esencia. O arrolo para min é movimento. Tamén se proxectarán vídeos para dar voz e imaxe ás gardiás desta enorme riqueza patrimonial que co paso dos anos foron transmitindo os arrolos de xeración en xeración.